Neste vídeo vouvos tratar de dar a información máis básica sobre as perífrases verbais, comezando por identificar o que é unha perífrase. Unha perífrase verbal é unha construcción formada por dúas formas verbais. En primeiro lugar, unha forma conxugada, a que lle chamamos verbo auxiliar, e, en segundo lugar, unha forma non persoal, é dicir, un infinitivo, un xerundio ou un participio, ao que lle chamamos verbo auxiliado. E no medio das dúas pode aparecer un elemento de enlace, unha preposición ou unha conxunción, que pode aparecer ou non, por iso non é constitutivo do que é unha perífrase. De acordo? En primeiro lugar, temos que dicir que o verbo auxiliado, é dicir, aquel que aparece en forma conxugada, é o que nos dá información gramatical, o que significa que nos indica a persoa, o número ou o tempo no que vai o verbo, pero perde o seu valor semántico, é dicir, perde o seu significado en favor do verbo auxiliado, que é o que contén a información semántica. Por exemplo, se eu utilizo a perífrase vou mercar o xornal, en realidade o que significa é que mercarei un xornal. Polo tanto, o verbo ir aí perde o seu significado léxico a favor do verbo mercar, que como é unha forma non persoal, non nos indica nin un tempo, nin quen vai comprar o xornal, nin canta xente vai comprar o xornal. Iso permanece no verbo auxiliar. En segundo lugar, imos ver como podemos identificar unha perífrase. Para iso temos que atender a 3 puntos. O primeiro é a estrutura, é dicir, que teñamos unha estrutura de perífrase, o que vimos de ver. Non imos ter unha perífrase nunca con dous verbos contiguos que estean conxugados, nen imos ver nunca unha perífrase con dúas formas non persoais, é dicir, con dous infinitivos ou con dous participios xuntos. En segundo lugar, a unidade sintáctica. Os dous verbos teñen que ser o núcleo do predicado. Pode haber casos nos que aparezan dous verbos xuntos, pero un sexa o complemento directo do outro. Nese caso non teríamos unha perífrase. E en terceiro lugar, que teñan unidade de sentido, é dicir, que poidamos substituir toda a perífrase por un só verbo. Para isto podemos recuperar o exemplo anterior. Vou mercar o pan é o mesmo que dicir mercarei o pan. Iso é o que significa que teñen unidade de significado. Xa comentamos algo relativo a isto, pero non sempre que temos dous verbos xuntos nunha oración ou nun texto temos unha perífrase. Polo tanto, imos ver agora con que podemos confundir unha perífrase. En primeiro lugar, podemos confundir as perífrases con construcións modais. As construcións modais son aquelas que se forman cos verbos querer e poder, que se ben é certo que ás veces poden constituir unha perífrase, non sempre o fan, pero iso sería entrar en profundidades nas que non nos imos meter agora. En segundo lugar, coas construccións do verbo ter en infinitivo. Se o participio, neste caso, concorda co complemento, trátase dun adxetivo, é dicir, dun participio en función do adxetivo, pero non dunha perífrase. Aquí tedes dous exemplos que vos poden axudar a ver isto. No primeiro tedes, teño limpado esta leira 20 veces. Perífrase, porque o complemento sería a leira e o participio non concorda con ela en xénero. Sen embargo, xa teño rematadas as tarefas, rematadas sí que concorda con tarefas que sería o complemento. Polo tanto, aí non sería unha perífrase, senón un adxetivo. Outra maneira de comprobalo, fixadevos que eu podería dicir xa teño as tarefas rematadas, pero non podería dicir teño esta leira limpado, porque non ten sentido. De acordo? E en terceiro lugar, se volvemos a ter unha construcción co verbo ter en participio, pero este participio concorda co suxeito, non é unha perífrase porque sería unha construcción de predicativo. O director leva ocupado todo o día. A directora leva ocupada todo o día. Se for unha perífrase, ese ocupado non cambiaría de xénero. E unha vez que xa sabemos o que é unha perífrase, podemos identificala e non a confundimos con aqueles elementos que poden resultar ambiguos, imos ver como clasificar as perífrases. No nivel gramatical no que nos estamos a mover, as perífrases podemos clasificalas en 3 grupos. O primeiro son as perífrases temporais de futuro inmediato, case todas son de futuro inmediato,
o mesmo exemplo que falamos antes. Vou mercar o xornal todos os domingos. Aí temos un exemplo. Logo temos as modais, que poden ser ou de probabilidade ou de obriga, son ben fáciles de identificar porque o seu sentido ven estando moi claro. E as que habitualmente dan máis problemas son as aspectuais. Eu ordeneinas dun xeito que a mí me parece lóxico, de acordo? Porque as incoativas son as que indican o momento preciso de comezo da acción verbal, as imperfectivas, aquelas nas que a acción verbal todavía está no seu desenvolvemento, as perfectivas, cando xa rematou, as terminativas, se a acción verbal indica o preciso momento no que remata a acción, e as reiterativas, aquelas nas que a acción se repite unha e outra vez. Aínda que foi bastante somera e non entrei en profundidades, confío en que con esta explicación das perifrases verbais poidades ter resolvido algunha dúbida ou algún problema que teñades con este tema. Como tiña a sensación de que o vídeo estaba quedando excesivamente soso, tampouco que os demais sexan unha festa, decidín despedilo desde o Lago das Sete Cidades nas Illas Azores, que sempre lle dá un toque exótico e que pode contribuir a que comprendades mellor as perifrases verbais. Se tedes calquera dúbida, xa sabedes que podedes incluíla nos comentarios, menos os alumnos, que por favor traedes as dúbidas á clase, que para iso estamos.